Pontevedra B1. Son as imaxes dese encontro. Adiantouse Pontevedra gracias a este penalti. Tengo repartido, desde logo, o Colexado estaba moi preto da xogada. Unha xogada un tanto estrana. Sí, transformou ya B, minuto 26 a primeira metade, poñese moi ben o encontro pro Pontevedra. E mira, dun saque do porteiro como se pode facer un gol rival. Cabezada, recuperación e ollo se pase, Tremendo e finalización fantástica de Rudi. 1-1. O pase extraordinario. Fantástico pase, xa veremos despois como no partido do Ourense hai un moi semellante no gol de Noguerol, un golazo. E de aí ao final, a verdade é que o Pontevedra non pasou nada ben, así que se pode dicir que foi un bo empate pro Pontevedra, porque de aí o remate hai oportunidades varias nos últimos minutos pro Xetafe B, que puido mesmo gañar o partido, aínda así resistiu o Pontevedra, pero xa dicimos, con moitísimas oportunidades pro Xetafe B, o Pontevedra suma un punto importantísimo. Non puido facer o mesmo o Montañeiros ante o que seguramente é o mellor visitante de toda a segunda B, ante o Guadalaxara.